Bueno, pois moi bo día e moitas gracias por asistir a esta rolda de prensa na que pasamos a dar conta xa dos asuntos máis relevantes que aprobamos na Xunta de Goberno que vimos de celebrar. En primeiro lugar, anunciarlles que licitamos por un importe conxunto de case 7 millóns de euros os contratos para a prestación dos servizos básicos nos 9 centros de atención a maiores que temos en funcionamento dende a Deputación de Lugo. Nestes contratos, para a totalidade dos centros que están en marcha neste momento, incluímos a cobertura na área de formación básica e instrumental en actividades e programas e tamén en servizos xerais para a promoción da autonomía personal e da atención aos usuarios e usuarias como alimentos, bebidas, produtos de higiene, etc. Ademais, tamén se inclúen os custes que están derivados da contratación do persoal necesario para dar cobertura a ese tipo de prestacións. Falamos de persoal de limpeza, persoal de cociña, xerocultores e tamén xerocultoras. A duración, neste caso, do contrato será dun ano, prorrogable, en todo caso, por outras 3 anualidades máis. En concreto, como lles dicía, son 7 millóns de orzamento que licitamos de forma individual, en contratos individuais para cada un dos centros de atención ás persoas maiores. Un total de casi 690.000 euros para o residencial O Castro, no Concello de Castroverde, algo máis de 662.000 euros para o Centro de Atención a Maiores da Fonsagrada, preto de 720.000 euros para a residencia de Meira, case 710.000 euros para o Centro de Navia de Suarna e tamén para o de Pedrafita do Cebreiro, máis de 830.000 euros para o Centro de Pol, algo máis de 1 millón de euros para o de Ribadeo, case 700.000 euros para o Centro de Ribas de Sil e case 900.000 euros para o de Trabada. Como lles dicía, un esforzo inversor de 7 millóns de euros de orzamento. Eu creo que esta cifra dá conta clarísimamente do gran esforzo investidor que estamos facendo para manter os centros de atención a maiores que se puxeron en marcha dende esta institución, dende a Deputación de Lugo, que forman esa rede de prestación de servicios ás persoas maiores, asegurando os mellores coidados e tamén as mellores condicións de vida e benestar para preto dos 300 usuarios e usuarias que estamos atendendo a día de hoxe nestes centros. Non debemos esquecer a importancia e a relevancia que isto ten porque Galicia é a segunda comunidade autónoma máis envellecida de España e Lugo ocupa o segundo posto entre as provincias galegas con maior porcentaxe de persoas maiores, só por detrás de Ourense. Estes datos son claros e demostran o reto demográfico ao que debemos facer fronte e tamén que evidencia a necesidade urxente de contar con centros que garantan unha atención digna e de calidade para as nosas persoas maiores, porque Galicia non só encabeza os rankings de envellecemento poboacional, senón que tamén é a cuarta comunidade autónoma de España cunha maior carencia de residencias de maiores. Hai un déficit en total en Galicia de case 14.000 plazas para alcanzar o ratio recomendado pola Asociación de Directoras e Xerentes en Servizos Sociais, que establece, según os seus informes, un mínimo de 5 prazas por cada 100 persoas maiores de 65 anos. Pois en Galicia, para poder cubrir esa ratio de 5 prazas por cada 100 persoas maiores de 65 anos, necesitaríamos a día de hoxe 14.000 prazas máis en residencias de atención a persoas maiores. Nós, dende a Deputación de Lugo, sendo plenamente conscientes desta preocupante situación e tamén ante o abandono que leva amosado a Xunta de Galicia con competencias propias neste eido durante moitos anos, creamos esa residencia de centros residenciais de titularidade e xestión pública, unha rede de centros para a xestión das persoas maiores con un carácter público, un modelo que sacamos adiante en solitario, isto hai que recordalo, sin ningún tipo de colaboración nin económica, nin para a súa xestión por parte da Xunta de Galicia, que, como saben, é a administración que, por lei, ten as atribuídas as competencias en servizos sociais e, polo tanto, os recursos económicos destinados a ese fin.
A día de hoxe, dende a Deputación de Lugo, temos xa abertas 9 residencias, que, ademais de ofrecer atención aos usuarios e usuarias, manteñen 230 postos de traballo directos. O 95% deses postos de traballo están ocupados por mulleres. Isto directamente favorece o emprego feminino e o emprego feminino no rural, porque estes centros están ubicados en concellos pequenos da nosa provincia. E, ademais, xéranse outros postos de traballo indirectos ligados a servicios auxiliares que son os que demandan dende os propios centros. No momento actual, seguimos avanzando a un bo ritmo na construción doutros centros, que son o de Becerreá, o de Guitiriz, a Pobra de Brollón e a Ponte Nova. E, ao mesmo tempo, seguimos traballando en proxectos para os centros que se abrirán en Portomarín, Ourol, Cervantes, Folgoso de Caurel e Pantón. En total, 18 centros de atención a maiores centrados nas persoas que garanten un acceso xusto en igualdade de condicións. Todos eles, como lles dicía, ubicados en concellos pequenos, de menos de 20.000 habitantes, favorecendo así a permanencia no entorno máis próximo para as persoas que teñen que ir a residir a estes centros, a facer ali o seu fogar, e evitando así o desarraigo territorial e tamén emocional, que é tan difícil de afrontar en calquera idade, pero especialmente na vellez. De feito, o 85% das persoas usuarias proceden do propio municipio onde está ubicado o centro residencial, ou senón, en todo caso, de concellos limítrofes, é dicir, dun entorno próximo, o que favorece tamén os vínculos sociais e familiares. Creemos que este é o modelo a seguir por parte da Xunta de Galicia. Habería que traballar con celeridade dende a Administración que ten as competencias, que, como xa lles expliquei, neste caso é a Comunidade Autónoma, a propia Xunta de Galicia, para dar cobertura na máxima brevidade posible a esa necesidade de abarcar 14.000 prazas máis para persoas maiores en centros asistenciais para elas. E cambio de asunto, en o que ten que ver coa mobilidade, que, como saben, tamén é asunto recurrente pola preocupación que temos con respecto ao mesmo nesta provincia, seguimos avanzando para mellorar a rede de estradas provinciais e, precisamente, hoxe aprobamos adxudicar por máis de €500.000 proxectos para mellorar 2 estradas provinciais ao seu paso polos concellos de Castro de Rei, A Pastoriza e Río Torto. Entre Castro de Rei e A Pastoriza adxudicamos á empresa Cholo SL as obras de acondicionamento de 3 tramos da LUP 1106. Esta é a vía que conecta Castro de Rei e Campo do Oso na Pastoriza por Reigosa. E son uns traballos que teñen un plazo de execución de 1 mes e medio, que van a consistir na reapertura das cunetas, acometerase unha canalización de formigón para mellorar a drenaxe ao inicio da estrada, vaise a pavimentar con aglomerado en quente e sinalizarase tamén correspondentemente para rehabilitar un total de case 10 kilómetros en 3 tramos. O primeiro deles, dende o inicio da estrada en Castro de Rei, á altura da ponte sobre o río Azúmara, ata o punto kilométrico 7,6 en Formarán, na parroquia de Pacios. Medio kilómetro máis ao seu paso pola parroquia de Reigosa, xa no concello da Pastoriza, dende o punto kilométrico 9,5 ata o 10. E algo máis dun kilómetro dende a rotonda na intersección coa LUP 4401 á altura da Ermida, entre os puntos kilométricos 10,5, 10,5 ata 11,74. E xa rematando, explícolles que adxudicamos tamén por un importe superior aos 60.000 a mellora do trazado en 2 curvas na LUP 5501, que vai de Meira a Río Torto, dende o Río Cabo a Rodrigas. Neste caso, a adxudicación realizará Obras e Saneamentos de Galicia, que vai acometer os traballos, que se van a acometer en 2 puntos da vía, á altura da parroquia de Ferreira Bella, en Río Torto, nunha curva que está situada no punto kilométrico 4,965 e outra a continuación no 5,765.
Estas obras, nesas dúas curvas, consisten na execución do desmonte, a pavimentación e o balizamento correspondente. Hai un prazo de execución para realizar as actuacións de 3 meses dende que comecen e con esas novas obras continuamos facendo un esforzo inversor enorme para rehabilitar, manter e mellorar a rede de estradas da nosa provincia que, como sempre recordamos, é a máis extensa de toda España, das deputacións de toda España, cun total de 4.217 kilómetros de longitude. E pola miña parte, pois nada máis, quedo a vosa disposición para calquera cuestión que necesitedes sobre estes dous asuntos, ben sobre as residencias para os maiores ou ben sobre a mobilidade na provincia. Moitas gracias. Non hai preguntas? Moi ben, pois nada.